Eu teño certificado de profesionalidade de redeiras desde o 2012. É moi interesante ter unha acreditación como é esta cualificación profesional para dignificar o noso oficio. Por outro lado, tamén, eu creo que é moi interesante para persoas que nunca estudiaron, tiveron que estar sempre traballando. Un titor aconselloume sobre como seguir o proceso tanto de avaliación como do propio asesoramento. Primeiro informouse el como estaba eu de coñecementos e axudoume a afrontar millor o proceso de avaliación. A primeira parte da avaliación consistiu nunhas preguntas para saber ata onde éramos capacitados para obter o certificado. E despois houve outra parte que era práctica, onde tiñamos que demostrar se verdadeiramente coñecíamos o uso de distintas axudas técnicas e materiais. Hai unha parte práctica cunha serie de simuladores nos que tes que desenrolar unha serie de traballos, desde rescate en altura, escarcelación, mercadurías perigosas, espacios confinados, etc. A min o proceso resultoume moi fácil, porque realmente é o teu traballo diario, as prácticas son as prácticas que se fan aquí diariamente, porque este traballo exixe estar ao día. Pero o examen foi fácil porque se ti tes unha formación e vas a vida, é como que sabe nun examen normal que non lle tes medo. O proceso de avaliación servime para repasar certos coñecementos que ao mellor vais deixando de lado porque non son os que máis utilizas no teu día a día no traballo. Ao ser recoñecida co título, o que sinto sobre todo é seguridade. O esforzo valeu moito a pena porque ves a traballar de outro xeito, ves máis segura e sabes que non tes medo a perder o traballo por iso, demostrando que vales para facer o que levas tanto tempo facendo. Ti crees no teu traballo, crees que podes facelo ben, mellorar día a día, intentas ir progresando na túa experiencia profesional alcanzando uns bons obxectivos e un bo traballo. Cada ano, a Xunta de Galicia, a través do Instituto Galego das Cualificacións, realiza a convocatoria do recoñecemento da experiencia profesional. Infórmate dos requisitos e inscríbete para contar cunha acreditación oficial da túa profesión. O procedemento comeza cun asesoramento grupal. Despois, de maneira individual, os expertos orientante na mellora do teu historial tanto formativo como profesional. A continuación, elaboran un informe que lle remiten á comisión encargada da avaliación. Nesta fase, profesionais especializados nas distintas cualificacións estudan a documentación recibida dos asesores e fanche probas prácticas e individualizadas adecuadas á túa cualificación. Contas coa colaboración do personal técnico en todo momento para que poidas demostrar a túa competencia profesional. Cando superas a avaliación, a Xunta de Galicia expídeche a acreditación das unidades de competencia acadadas e o teu certificado de profesionalidade, ambos con carácter oficial e validez en todo o Estado. Galicia acredita o teu futuro.